Ben, pois boas tardes a todos. Como sabedes, celebramos o pleno ordinario correspondente ao mes de xullo, que tivemos que adiar por un problema cas convocatorias, e celebrámoslo hoxe. Creo que gustaríame, creo que en nome de todos, pois mostrar a nosa solidariedade con todas as persoas afectadas polos lumes, recordar tamén pois a importancia de insistir na necesidade de observar as indicacións dos servicios forestais e dos servicios de emerxencias no que se refire a actividades que poidan provocar lumes, e tamén insistir pois no bo uso da auga, porque sabedes que está sendo un ben escaso e que temos que ter boa conta del. Imos empezar entonces ca orden do día, aprobación da acta anterior número 7 de sesión de pleno ordinario do 27 de xuño de 2022. Algúnha cuestión sobre a acta? No. Vale, pois entonces pasamos a votar. Votos a favor da aprobación da acta. Pois queda aprobada a acta por unanimidade. O segundo punto da orde do día é fixación dos festivos locais no Concello de Muros para o ano 2023. A de proposta ben ditaminada favorablemente pola Comisión. Os festivos autonómicos, como sabedes, son o 17 de maio e 25 de xullo. A proposta inicial que nos traíamos marcaba como festivos locais o 29 de xuño e o 17 de xullo, pero na Comisión acordouse propoñer o 24 sábado e o 29 xoves. A nos, parecíanos que poñer dos festivos tan seguidos e despois non houbera ninguno verán, pois era un pouco tal, pero acordouse así na Comisión. Entonces, a proposta é fixar como días festivos locais do ano 2023 de carácter retributivo non recuperable no Concello de Muros o 29 de xuño, xoves San Pedro e o sábado San Xoán 24 de xuño. Dar traslado ao acordo da Consellería de Emprego e Igualdade da Xunta de Galicia aos efectos de fixar o calendario laboral 2023 e facultar a alcaldesa para que as actuacións de trámite sexan precisas para a mellor execución do acordado. Intervencións, señora González? Non temos nada que decir, non estamos de acordo. Nada, nos remarcar como de feito fomos nós que nos pedimos o día 24. Queremos agradecer que se tivese en conta que hai xente que traballa tamén en sábados, non só de luns a venres, e que lle gusta disfrutar das datas sinaladas, como é a do San Xoán, e facelas así festivas. Este ano cometemos en conxunto, no que nos sumamos, o erro de non poñer festivo o sábado do Carme, e creo que é bo aprender para non caer nos mesmos erros. Entón, nós queremos agradecer de forma pública que se tivese en conta a nosa proposta do 24. Moi ben. No, nada. Señora Sambade, Tela? Nada, pois entón pasamos a votar a proposta. Votos a favor? Vale, pois queda aprobada a proposta por unanimidade. O terceiro punto de orde do día é a aprobación definitiva da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre o incremento de valor dos terreos de natureza urbana. Ben, a proposta que traemos é desestimar a reclamación presentada por Manuel Lago Álvarez con data 6/6 de 2022 con rexistro de entrada número 2574 por considerar que as alegacións formuladas carecen de fundamentación xurídica, non gardan relación co obxecto do procedimento e resultan incongruentes e contrarias a dereito. Aprobar con carácter definitivo, unha vez resoltas as reclamacións presentadas á redacción definitiva da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre o incremento de valor de bens de natureza urbana, aprobada inicialmente no pleno da Corporación do 28 de abril, publicar o devandito acordo definitivo e o texto íntegro da modificación da ordenanza fiscal no BOP e no tableiro de anuncios do Concello, aplicándose a partir da data que sinala dita ordenanza. Así mesmo estará a disposición dos interesados na sede electrónica notificar este acordo a todas aquelas persoas que presentasen alegacións durante o período de información pública e facultar a alcaldesa para suscribir os documentos relacionados con este asunto. A proposta tamén ven informada favorablemente pola Comisión por recomendación do tesoreiro e do secretario. Gustaríame puntualizar que a proposta que se vai votar únicamente se pode referir á estimación ou desestimación das alegacións presentadas polo señor Lago. O informe de Tesorería analiza unha por unha as alegacións presentadas, informa desfavorablemente as alegacións, indicando que procede a íntegra desestimación. Indica
Tamén que a adecuación da ordenanza non é un procedimento voluntario para a entidade local, sino que é un trámite que se leva a cabo por imperativo legal. Intervención, señora González. Bueno, nós queremos saber, acaba de dicir vostede que o único que está aquí é a aprobación ou non aprobación das alegacións que se presentaron. Non ten, isto, o que vamos a aprobarnos agora non queda condicionado que se aproben esas alegacións para a aprobación do tema principal. O sea, se se aproban estas alegacións, se estas alegacións agora no pleno se votan a favor e se aproban, que pasa co motivo principal da proposta que trouxe o grupo de goberno? A ver, eu creo que xa lle leín. A proposta é desestimar a reclamación e aprobar con carácter definitivo a ordenanza. Esa proposta que se trae ahora aquí. Sí. Bien. E para o caso de que non se desestime porque depende dos votos do pleno, sí, claro. a estimación, claro. Para o caso de que non se desestimen esas alegacións, que pasa ca ordenanza? Pois que non se aproba definitivamente. Vale, pois iso é o que non entendía. Eu non entendía, eu estaba entendendo que aquí o único que se trae é a estimación ou non estimación. Claro, Entonces, é o que se trae. Vale, nós, con respecto ás alegacións, o que se trae que ten efectos con respecto á ordenanza. A ordenanza está aprobada inicialmente. Vale. A esa aprobación inicial se presentaron unhas alegacións. Sí. E se esas alegacións se aproban... Si esas alegacións, si non se aproba esta proposta, sí. Primeiro, se está incumplindo un mandato legal. Vale. E segundo... Que mandato legal? O mandato legal que temos de modificar a ordenanza de acordo ca lei. Vale. Bien, eu aí sobre ese tema discrepo porque eu creo que temos que ter, todos os membros da corporación debemos ter liberdade para votar o que queiramos, o que entendamos tal. Nós non entendemos... Hai que ter liberdade, pero sendo conscientes do que se está facendo. Sí. No, o sea, somos conscientes do que estamos votando sempre, non neste caso, en todos os casos. O que nos chama a atención é que sea a primeira vez que se nos advirte. O sea, porque eu creo que en todos os temas que se traen ao pleno, as consecuencias son as mesmas. É unha pregunta que lle conteste. Sí. Aquí estamos facendo unha adecuación por imperativo legal dunha ordenanza a un decreto lei. Sí. Se non o facemos, deixamos de cumprir o mandato legal. Sí. Non sempre é así. Non sempre os asuntos que se traen ao pleno son por imperativo legal. En este caso, sí, porque a lei nos ordena facer a modificación da ordenanza para adecuala á normativa vixente. Sí, pero nós seguimos sen entendelo, porque se é un imperativo legal, por que ten que ser aprobado polo pleno se o pleno non ten a facultade de decidir o que queira? Se é un imperativo legal, é un imperativo legal. Pero vamos a ver, cando se trouxe a aprobación inicial, era o momento en que vostedes podían decir, pois queremos ou non queremos a ordenanza, ou queremos cambiar isto ou non queremos cambiar isto. A ordenanza aprobouse, se presentan unhas alegacións. Provisionalmente, non está aprobada. Unha aprobación inicial. Sí. Vale. Se presentan unhas alegacións. O señor tesoureiro informas, sí. E informas desfavorablemente. Entón, nós temos que traer ese informe e pedir que se desestimen as alegacións en base aos informes que existen. Vale. Bien. Bueno, pois nós, como non temos claro que as alegacións non teñen fundamento, porque nós creemos que sí, porque non fala do fondo do asunto, sino que está falando de a diferencia entre o que se trouxo e o que se pretende aprobar, iso é o que entendo eu, o que entendemos nós. Pois, e como tampouco sabemos, tampouco temos moi claro se efectivamente esa aprobación definitiva desa ordenanza fiscal conleva unha subida de impostos, pois vamos a pensar o que facemos co voto. Moi ben. Señora Lau? Bueno, nós por esta vez imos coincidir ca voceira do Partido Socialista e creemos que algo que se trae ao pleno non pode ser condicionado por imperativo legal. É como dicir, tendes que votar sí ou sí por imperativo legal. E non, o voto é libre e se fósemos a cometer unha ilegalidade discrepando do voto positivo non viría a pleno. Porque non se pode votar algo ilegal. Creo que iso é algo que... Non está votando usted algo ilegal. Nós traemos a modificación da ordenanza por imperativo legal, porque a lei nos manda facer esa adaptación. E nos dá un plazo de 6 meses, e nos en ese plazo trouxemos a modificación e a adaptación da ordenanza á lei, a ese decreto.
Vale? O Real Decreto Lei 26/2021 de 8 de novembro. De todas formas, con respecto ás alegacións, que, como dixo vostede, aquí o que imos a votar é se se estiman ou se desestiman, nós creemos que sí teñen fundamento xurídico e, aparte, coincidimos tamén en gran parte co fondo desas alegacións. Entón, nós creemos que sí que deben terse en conta. En principio, imos a votar para que se acepten as alegacións. Moi ben. Señora Alfonso. Sí. Vamos a ver. O imperativo legal é que aqueles concellos que están cobrando o imposto e o queiran seguir cobrando teñen que adaptar a súa ordenanza en dous aspectos. O método do cálculo da base imponible e máis un novo suposto de non suseición, nada máis. Pero o que fai o Goberno local de Muros non é adaptar a ordenanza que hai o que di o Tribunal Constitucional. Non é iso. O que fixo o Goberno local foi aproveitar esa obriga legal para cambiar por completo a ordenanza. Tanto é así que no anuncio do BOP, leo textualmente, anuncio da aprobación inicial da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre o incremento de valor dos terreos de natureza urbana. En ningún momento fala este anuncio de que se modifique nada. Pero é que xa non é só por iso, polo que poña o BOP. É que se se colle a ordenanza actual, a que había, e a que pretende aprobar o Goberno local, hai moitísimas máis diferencias que similitudes, porque non se limitou a actualizar según o que di a nova normativa e a nova lei. Entón, o que están facendo é aproveitar que efectivamente había que facer esas dúas adaptacións, que era tan simple como incluir o que establece a nova normativa, e o que fixeron foi aproveitar eso para cambiar toda a ordenanza, para facer unha nova ordenanza, que por certo é máis gravosa para a cidadanía da anterior, porque, por exemplo, como xa dixen no pleno anterior, reduce as bonificacións, co cual a xente vai ter que pagar máis porque se lle vai a bonificar menos. Con respecto ás alegacións, eu agradezolle moitísimo ao señor tesoureiro que se preocupe por nós, pero eu creo que hai alegacións nas que ten razón o alegante. A min pareceme injusto esta proposta que trae o Goberno local e pareceme injusto por varias cuestións, pero sobre todo porque é injusto para a cidadanía de Muros que o PP de Muros non coincida co PP a nivel nacional e mentras o seu presidente insiste, reitera e lle come a cabeza a Pedro Sánchez e o PSOE de que hai que baixar os impostos, o Goberno local de Muros podía aproveitar isto para eliminar este imposto ou podía aproveitalo para rebaixalo ou como mínimo para deixalo como estaba. Pero nada diso fai, co cual, desobedecendo o seu propio presidente, aproveitan este imperativo legal para que a cidadanía vai a ter que pagar máis pola plusvalía. Entón, a min, igual que o alegante, pareceme injusto esta situación e este imposto e esta ordenanza que pretende aprobar o Goberno local de Muros. Por lo tanto, eu vou votar en contra de desestimar estas alegacións porque creo que non se limita o Goberno local e é evidente a adaptar a ordenanza que hai para que se poida seguir cobrando o imposto. Non se limita a iso, aproveita para facer unha nova ordenanza. Señor Sambade. Pois estou totalmente de acordo ca señora Alfonso. Penso que si, ademais de modificar aqueles aspectos que son prescriptivos, que aproveitamos a coyuntura para que a cidadanía teña que pagar máis, pois tampouco estou de acordo. Señor Quintela? Nada. Bueno, eu creo que xa o indicamos no pleno da aprobación inicial da ordenanza, cando vostedes trataban de incidir en que a modificación disfrazaban a suba de impostos, pero eso non hai nada máis lonxe da realidade. De feito, a modificación que fai é excluir a aplicación deste imposto a aqueles supostos nos que non se pode acreditar que houve un incremento patrimonial. Coa anterior redacción gravábanse situacións nas que non había aumento ningún do valor do terreo do inmoble. Tamén se dixo que se reducían as bonificacións, cando o que se fixo foi establecer as bonificacións en función da capacidade económica do suxeito pasivo, en concordancia con toda a normativa fiscal e coa nosa Constitución que ordena
que a capacidade retributiva vai de acordo coa capacidade económica de cada un. De feito, a previsión é que o ingreso por este concepto disminúa. E o propio estudio que nos remite a Diputación Provincial da Coruña sobre o impacto recaudatorio que terá a nova regulación fai unha recomendación e é que subamos o tipo de gravamen ao máximo para reducir ese impacto. Nós optamos por mantelo no 25%, que era o tipo de gravame que xa estaba establecido. Me sorprende que vostedes que sempre se din que respetan os informes dos técnicos, en este caso, pois dean máis credibilidade a unhas alegacións formuladas por un cidadano, que están todo no seu dereito de facelas. Me deixa bastante sorprendida, a verdade, porque creo que o informe é bastante claro e bastante indicativo de que non procede a aprobación desas alegacións, pero, bueno, cada quen está no seu dereito de facelo. Sí que isto pode dar lugar a algunha problemática, pero, bueno, asumiremos como asumimos o resto. Pasamos entonces a votar a proposta. Votos a favor. Non hai un segundo turno de intervención? Sí, nós non vamos a intervir. Non tampouco. Eu gustaríame engadir con respecto ao que di que non se reducen bonificacións. Según as bonificacións que se recollen na ordenanza actual, para quen teña rendementos anuais brutos obtidos polo suxeito pasivo de 10.000 euros, por exemplo, coa actual ordenanza a reducción é do 95% e coa proposta que trae vostede agora é do 75%. Eso é un exemplo, porque hai moitos máis. Nada máis. Bueno, como xa lle indiquei, estuveron vostedes no seu momento, tiveron a oportunidade de facer esas modificacións. Non quixeron, supoño que, bueno, porque había que traballar e non se traballou, deixaron que se aprobara inicialmente a ordenanza e agora, pois, bueno, desbotan todo o traballo que fixeron os servicios de secretaría de intervención para poder adaptarnos a lei, pero, bueno, alá cada cal ca súa responsabilidade. Votos, entonces, a favor da aprobación da proposta de desestimación. Votos en contra. Abstencións. Bueno, pois queda entonces desestimada a proposta. Ben, temos como punto número 4 aprobación das bases reguladoras e convocatoria que rexerán a concesión en réxime de concorrencia competitiva de subvencións á rehabilitación de edificios e vivendas na área de rexeneración e renovación urbana do conxunto histórico de Muros. Bueno, a proposta tamén ven informada favorablemente pola comisión. E en este caso se trata de aprobar as bases reguladoras e a convocatoria de concesión de subvencións á rehabilitación de edificios e vivendas na área de rexeneración e renovación urbana do conxunto histórico de Muros, financiado dentro do Plan Estatal de Fomento de Alugamento de Vivendas e Rehabilitación Edificatoria e Rexeneración e Renovación Urbanas 2018-2021, anualidade 2018, 13ª fase, de acordo da Comisión Bilateral de 26 de outubro de 2018. Someter o expediente de información pública e audiencia aos interesados por prazo mínimo de 30 días para a presentación de reclamacións e suxestións. No caso de que non se presente ninguna reclamación ou suxestión, entenderáse definitivamente adoptado este acordo, quedando facultado expresamente a Alcaldía para a súa publicación e execución. As obrigas económicas derivadas da entrada en vigor das bases reguladoras quedará condicionada á existencia de dotación orzamentaria no orzamento municipal, extremo que se acreditará mediante a incorporación do documento RC, sen que sexa preciso trámite adicional algún. Publicar a información precisa na relativa aprobación destas bases e a súa convocatoria na base de datos nacional de subvencións polos medios electrónicos establecidos. Bueno, como xa vos anunciamos no pleno de aprobación das bases da fase anterior, quedaba dependente de aprobar e convocar as bases correspondentes a esta 13ª fase son idénticas necesariamente ás das outras, cambiando o relativo ao número de fase, convenio, anualidade e aplicación orzamentaria. Con a aprobación destas bases daríamos por rematado esas axudas relativas a estes convenios a que facíamos referencia. Intervención, señora González. Bueno, nós, con respecto a este punto, xa votamos a favor na comisión informativa porque nos parece necesario e nos parece moi ben que se aproben estas bases para poder seguir tramitando a rehabilitación do casco urbano que tanta falta nos fai. Pero tamén queremos poñer de manifesto aquí
que si nos parece moi ben que se aprobe as bases das convocatorias, pero tamén queremos deixar de manifesto, repito, que vamos a ver como se executan estas bases, porque actualmente o Concello dispón simplemente de un aparellador municipal que está saturadísimo de traballo, sabemos todos, entonces pouco importa que nos veñamos aquí a aprobar unhas bases se ao final non imos ser capaces de executalas. Por qué? Porque cando si funcionaron as axudas á rehabilitación do casco, no Concello de Muros había unha oficina de rehabilitación onde había 2 arquitectos e había unha oficina urbanística no Concello de Muros que lle pareceu a todo o mundo carísima, que había un arquitecto e un abogado e 2 aparelladores e un delineante. Ahora mismo temos simplemente un aparellador, co cal a min gustaría ver, que non o vamos a ver, pero saber se é magia ou como se vai a facer isto, porque hai que estudiar caso por caso, terá que presentar cada un o proxecto, que dentro de aquí dentro destas bases vai a subvención dos proxectos que ten que facer o Concello, o cal parecenos imposible que isto, tal e como está ahora mismo o Concello, se vai a poder levar a cabo. Con todo e con eso, hai que aprobar as bases, desde logo que sí, pero hai que poñer os medios para que estas bases valan para algo e que non valan simplemente para salir nunha folla de periódico dicindo que o Concello de Muros aprobou as bases reguladoras de subvencións ao casco histórico, porque se non se van a executar non valen para nada, o sea, o papel aguanta todo, pero creemos que vai ser imposible que se executen se non se fan modificacións importantes e non vemos vontade de que se fagan. Pasaron 3 anos e non se fixeron, o cal a 6 meses prácticamente creo que non se van a facer, pero de todas formas, repito, nós queremos que se aproben esas bases reguladoras, polo menos deixar o chan posto. Moi ben, señora. Bueno, nós creemos que a rehabilitación do casco é unha parte fundamental para a dinamización do casco que defendemos tanto unha e outra vez aquí, así que non imos poñer ningún impedimento para que se poida acabar ca aprobación das bases. Eu estou de acordo en que hai que aprobar as bases e en que se aproben e non vou a votar en contra destas bases, por suposto, pero hai unha cuestión que me preocupa moito. Según o informe de intervención, non hai plan estratégico de subvencións e hoxe mesmo lía un artículo donde o titular era «El Supremo advierte que las subvenciones que conceden las administraciones locales son nulas si no hay aprobado un plan estratégico». A Lei Xeral de Subvencións, no seu artículo 8.1, di que os órganos das administracións públicas ou calquera ente que propoña o establecemento de subvencións con carácter previo deberán concretar nun plan estratégico de subvencións os obxectivos e efectos que se pretenden coa súa aplicación, o prazo necesario para a súa consecución, os costes previsibles e as súas fontes de financiación, supeditándose en todo caso ao cumprimento dos obxectivos de estabilidade presupostaria. E o Tribunal da Sección Terceira da Sala do Contencioso Administrativo do Tribunal Supremo, teño que anotalo porque estas cousas legales me costa retelas, na súa sentencia 543/2022 de data 9 de maio, di con claridade que a aprobación dun plan estratégico de subvencións é un requisito previo esencial á regulación de calquera subvención, o que é o mesmo, que se non hai un plan estratégico que serán nulas. Entón, eu non vou votar en contra das bases porque entendo que fan falta e quero que as haxa e me parece estupendo que as haxa e que haxa un plan especial e axudas para que o casco siga e sea cada vez mellor aínda do que xa é, pero preocúpame isto seriamente. E, bueno, por se acaso nos quere botar a culpa aínda, como lle recordaba a portavoz do Grupo Socialista, leva hasta máis de 3 anos gobernando. Señor Gomar? Nada máis. Señor Quincela? Bueno, como lles indiquei nas anteriores aprobación das bases, estas convocatorias de subvencións son correspondentes ao ano 2018. Nese ano, señor Alfonso, vostede estaba gobernando en este Concello, como no anterior e nos anteriores, que tampouco se convocaron e que tuvemos que convocar nosas axudas. Xa lles advertín no seu momento, que a anterior fase, que os plazos eran, en este caso, destas bases, nos dan un pouco máis de marxe, no anterior eran moi apurados,
A obriga de facer un plan estratégico de subvencións xa existía desde fai bastantes anos, porque a lei de subvencións xa é bastante, xa ten uns cuantos anos. Vostede tuvo a oportunidade de facelo, que tiña intervención en secretaría. Nos temos un interventor e un secretario accidental e ainda así tratamos de cumplir cas obrigas legais e facemos os trámites iniciais, polo menos, para poder contar cos documentos que temos. Despois, bueno, os servicios van facendo o que poden. Segundas intervencións? Non. Bueno, nós tivemos interventor e secretario o último ano escaso de mandato. Os outros 3 nin tiñamos interventor, nin secretaría, nin tesourería, que vostede ten tesoureiro permanentemente. E sorpréndeme, porque a nós nos criticaba que facíamos todo mal e agora baseas en que nós o facíamos mal para facelo vos igual de mal. Pois vai a arreglo ten vostede, o sea, como non o fixemos, vostede tampouco. Mais de 3 anos gobernando. Estamos e xa sabía que o había as desfeitas que vostede deixou, entre outras cousas. Podo rematar o meu turno? Sí. Mais de 3 anos gobernando, como vostede di, xa sabía que había que facer un plan estratégico, máis de 3 anos gobernando e sigue sin ter un plan estratégico. Dea as voltas que queira e botenos as culpas que queira, pero a realidad é a que é. Moi ben. Pois vamos a pasar entonces a votar a proposta. Votos a favor. 2, 4, 6 e 7. Votos en contra? Abstencións? Vostede votou a favor? Pois queda aprobadas as bases reguladoras. Vale. Quinto, aprobación da modificación do cadro de persoal do Concello de Muros. Ben, a proposta tamén ben informada favorablemente pola Comisión e, como anunciamos, parte dunha solicitude da mesa de negociación. Considerando os resultados da Mesa Xeral de Negociación de data 13 de maio de 2022, no que dende a representación sindical se pide formalmente, tal e como consta na acta correspondente, que se inclúa unha praza administrativa de intervención no cadro de persoal, visto o vixente cadro de persoal e dadas as necesidades sobradamente acreditadas de falta de persoal no Departamento de Intervención, esta alcaldía considera necesario atender a petición do persoal municipal e proceder á modificación de cadro de personal para incluir un posto singularizado de auxiliar administrativo de intervención. Neste posto realizaríanse, entre outras, as seguintes tarefas: preparación de expedientes de facturas para a súa aprobación e pagamento, carga de datos nas plataformas informáticas de suministro de información, rexistros contables en aplicacións informáticas, xestión de incidencias nas aplicacións informáticas de contabilidade e documentación relativa ás propostas de gastos. Polo disposto, de acordo co disposto co artigo 22.2i da Lei de Reguladora das Bases do Réxime Local, proponse ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo: modificación do cadro de persoal do Concello de Muros, publicado no BOP 124 de data 5 de xullo de 2021, creando un auxiliar administrativo de intervención C2, grupo 5, sin dotación orzamentaria. A publicación deste acordo no tableiro de editos da Corporación e no boletín oficial da provincia. Bueno, creo que todos sabemos, ou todos sabedes, que o servicio de intervención está composto por un interventor accidental, un tesoureiro e un administrativo contable. Creo que de todos é coñecida, ademais, hai xente que haga de traballo este servicio, que ademais de tramitar os seus propios expedientes do Concello, dedica cada día máis tempo a realizar informes para outros organismos, para o Consello de Contas, para o Ministerio de Facenda, para o Consejo de Cuentas, e a falta crónica de persoal que padece. Recollendo a solicitude da mesa e tamén para ir continuando cos traballos ca elaboración da RPT, propoñemos ao Pleno a creación dunha praza de funcionario auxiliar administrativo de intervención coas funcións indicadas na proposta. Intervención, señora González. Bueno, efectivamente, nos sorprendeunos moito esta proposta de modificación de cadro de persoal, que lle chaman, vostedes chaman de modificación de cadro de persoal. E o que pretenden é crear unha plaza de auxiliar administrativo. Volvo a repetir que nos sorprende moitísimo, porque cando nos falamos, cando negociamos o presuposto deste Concello, esta necesidade non saleu en ninguna das conversacións, pese a que nós propuxemos varias plazas
crear co presuposto varias plazas, pola súa parte, pola parte do grupo de goberno, non se falou de ninguna plaza, todo o contrario. O que se dixo en esas conversacións era que había que crealas na RPT, efectivamente. E ora, cal é a nosa sorpresa? Que de repente é urxentísimo crear unha plaza de auxiliar administrativo. Nós non somos conscientes, porque nós non estamos dentro do goberno e non sabemos cal é a urxencia desa plaza, non sabemos como está funcionando esa sección económica do Concello. Pero o que sí sabemos é que aquí en este pleno da Corporación, no seu mandato, no mandato do Partido Popular, xa en máis dunha ocasión delegamos na Diputación varias cousas, varios trámites, sí, varios trámites. Entre eles, o imposto do valor engadido, a ordenanza fiscal de... Como se chama? Incremento de valor terreno. Efectivamente. Entre eles ese. Bien. Eu preguntando na Diputación cales son, que por certo, por cada traballo que nos fai a Diputación en cada área, cóbranos, o sea, non é gratis, o sea, hai que pagar a Diputación. Ben, entonces, ahora mismo, a Diputación está levando o IBI, o IAE, o imposto de vehículos de motor, as plusvalías, o catastro, as multas de tráfico, o lixo. Sí, está tramitando os cobros, as execucións do IBI, bueno, sí, do IBI, bien. As multas de tráfico, o lixo, o alcantarillado, e non solamente leva o trámite inicial, sino que leva toda a recaudación e toda a parte executiva deses impostos. O sea, iso foi o que me conta a Diputación da Coruña, mentirá, non? Eu, desde logo, cando ven unha comunicación de unha multa de tráfico tamén da Diputación, directamente, o sea, eso non me... porque é así. Entonces, si ahora mismo temos descargado de traballo esa parte do Concello, a parte económica, porque eu non entendo desde cando é necesario esa plaza. De todas formas, aínda que así fora necesario, vostedes xustifican esta petición e din: considerando os resultados da Mesa Xeral de Negociación da data 13 de maio de 2022, na que dende a representación sindical se pide formalmente, tal e como consta na ata correspondente, constará, nos aí non tuvemos nada que ver, nin coñecemos o que pasou aí, que se inclúa unha plaza administrativa de intervención de cadro personal, o cal non é suficiente. Simplemente esa proposta. E o din os dous informes, tanto o informe de intervención como o informe de secretaría. O informe de intervención rotula o seu informe dicindo modificación do cadro de persoal. E, sin embargo, o informe de secretaría di modificación das bases de execución do orzamento municipal. O sea, para crear unha plaza, lóxicamente, terás que crear, según intervención, di a creación, amortización ou modificación dos postos de traballo dunha entidade local débese realizar a través da aprobación ou modificación da RPT. Clarísimo. Enténdemolo todos. Bien. Lo tamén di, como este Concello non dispón de RPT, podemos entender que o cadro de personal é un instrumento de organización de personal que debe aprobarse cada ano co orzamento municipal. Eu non teño ninguna dúda con informe de intervención na man. Informe de secretaría, vamos ao informe de secretaría, e di o mismo, o único que di, o informe de secretaría, con respecto á creación desta plaza, o di, no punto cuarto, e di, o procedimento para modificar o cadro de personal anexo ao orzamento municipal para o ano 2021, prorrogado para o ano 2022, será o mismo que o establecido para a aprobación do orzamento. Creo que non queda ninguna dúbida. Entón, nós non entendemos como, cando nos propuxemos a creación de plazas no presuposto, propuxemos, vamos a recordar a memoria, propuxemos varias cousas. Volvo a repetir, levan 3 anos gobernando e ninguna desas cousas se nos cumpriu, ninguna, porque ainda estamos esperando a que se tramite o da calle de arriba. Estamos esperando. E se termina a legislatura e está sin tramitar. Nos propuxemos plazas de policía local, propuxemos plazas de axuda a domicilio, propuxemos plazas de traballadores de medio ambiente, propuxemos plazas de traballadores de albañiles e capataces e todos, que non os hai.
que non os hai, que ahora mismo o Concello está en cuadro, na calle, non hai, é imposible que se atendan as necesidades e as peticións porque non hai quen. Entonces, o normal, e o que era esperado por este grupo socialista, era que desde o Partido Popular se puxeran en contacto con nós, ou con quen quixeran, ou con todos, non sabemos con quen, bueno, con nós, e que nos dixeran, vamos a tramitar o presuposto do ano 2023, que nos parecería moi ben. Creo que non hubo ningún problema en tramitarlo e en aprobalo. E non, o único que se lle ocurre é nos vamos a saltar toda a norma, porque a única forma que vostede mo dixo a min, clarísimamente, díxome, esas plazas hai que crealas na RPT. Díxomo así, de claro. E ahora de repente, no, ahora non creamos nada na RPT, nin creamos nada no orzamento. E o secretario, con moi ben criterio, moi bo criterio, non ten conclusión. Non di nin sí nin non. O único que di é o procedimento para modificar o cadro de persoal anexo ao orzamento municipal será o mesmo que establecido para a aprobación do orzamento. Nin o interventor, nin o secretario hai un informe favorable de ningún dos dous, porque si ben é certo que na última parte do informe do señor interventor pon punto 2 favorable para a tramitación, que non é esta a correcta. O sea, non ten que ver o que di interventor co que hai que facer. Vale, e eu non digo que sea malo o informe do interventor. O interventor está dicindo como hai que facelo. Vale, e unha vez se faga así, será favorable a tramitación do informe. Está dicindo, se tramita así, o procedimento que debe seguirse basicamente é o seguinte. Di aquí cales son o trámite que hai que seguir e o que hai que facer. E di, se fai así, favorable. O sea, que non hai ningún informe favorable e nós creemos, parécenos un despropósito e un atrevimento que se trae aquí, sin falar con ninguén, de repente, que se saque da manga unha plaza, así, sin falar con ninguén e sabendo de sobra que o trámite non é este, é a aprobación da RPT ou a aprobación do presuposto. Bueno, nós non imos poñer en dúbida a necesidade desta praza e máis se sae da mesa de negociación, pero tampouco é menos certo que hai moitísimas outras necesidades no Concello que deben cumplirse con persoal. Na comisión informativa, unha das cousas que se preguntou o ser unha praza creada sen dotación orzamentaria era que iba a pasar. Unha das cousas que se nomeou que se podería facer sería un recoñecemento extrajudicial de crédito, estas cousas que tantas veces viñeron aquí nos últimos anos. Aprobouse o orzamento no ano 2020, foi, non? Ata onde eu teño entendido, os orzamentos son anuais, non van por legislatura. Tendo en conta que xa estamos rematando esta, non estaría de máis poñerse a traballar no seguinte e presentar un orzamento para o ano 2023, xa que para o ano 2022 entendemos que non o van presentar, no que poderían falar con todos os grupos, así como suxerencias, xa que anteriormente non se fixo, e aí sería onde habría que facer esta modificación, tanto do cadro de persoal, tanto do equipo de intervención, con esta creación de prazas, como de outras moitas que hai, como ben dixo a portavoz do Partido Socialista. Entón, nós creemos que facelo así é un parche. Como di o informe de intervención, non é a forma de facelo, por moito que poida ter utilidade e que se poida levar a cabo, non nos parece nin práctica, nin eficiente, nin a máis correcta. Moi ben. Señora Alfonso. Bueno, eu xa o comentaba e preguntaba na comisión informativa, pero a verdade é que non obtiven ninguna resposta que a min me satisfixera, que me deixara satisfeita. Créase esta praza sen dotación orzamentaria. Eu concordo plenamente con vostede en que esta plaza, en que este posto é necesario e moi necesario. Sei da carga de traballo que hai na sección de intervención e concordo plenamente en que é moi necesaria esta praza. Pero, igual que comentaba ali, a miña pregunta, ou unha das miñas preguntas é: que problema se soluciona creándoa sin dotación orzamentaria? Que sentido ten creala sin dotación orzamentaria?
Na comisión informativa comentouseme que logo, a raíz do presuposto, ou co presuposto, estando creada no presuposto que se podía dotar orzamentariamente. Ao cual eu contestaba que entonces non entendo por que se trae agora a creación da praza sin dotación orzamentaria e logo se dota orzamentariamente, porque son dous procesos moi similares. Agora se crea, ten que estar 15 días, creo que hai en exposición pública, e logo, se ninguén protesta, aprobarase definitivamente. E logo a aprobación da modificación do orzamento, se é que se modifica, ou se se fai nun orzamento novo, o procedimento é igual, aprobación inicial, período de exposición pública e alegacións, e logo aprobación final. Entón, non entendo por que se fai desta forma. Se crea ahora sin dotación orzamentaria para, se é que se fai, dotala despois orzamentariamente. Por que non se fai todo xunto? Por que non se trae ahora a modificación do presuposto creando e dotando esta praza? Si tan urxentísima é, que insisto en que eu concordo e sei que fai falta esta praza, moita falta de máis. Pero me xorden máis preguntas, tamén fan falta outras prazas, moita falta tamén. Por que esta sí e outras non? Por que non se fai con outras prazas o mesmo que con esta? Por que non se trouxo xa no orzamento anterior? Que acordaron tan ben avenidos entre PP e PSOE. Por que non accedeu, como lle pedían dentro do Grupo Socialista, a crear xa estas plazas? A verdade é que isto parece unha chapuza enorme, enorme. De todas formas, non serei eu quen vote en contra de crear unha praza que eu sei que fai falta. Aínda que teño medo, moito medo, de que isto sea un aparentar e que pareza que facemos sin facer. Porque crear esta praza sin dotar orzamentariamente, dubido moito que vala para nada. O informe de Secretaría di que fai falta un informe de intervención que fale das consecuencias de isto. O informe de intervención non fala para nada de consecuencias. Comentei na comisión informativa e o que me contestaron é que, como non ten dotación orzamentaria, non hai consecuencias. E entón, se non hai consecuencias, iso tamén se pode entender como que non vale para nada que aprobemos agora. Entón, preocúpame moito que se aprobe e non vale para nada, e se se intenta arreglar algún problema, que quede sin arreglar igual. E tamén me dá moito que pensar que se faga un procedimento tan extraordinario para unha praza soa, habendo outras que tamén son moi necesarias, moi importantes e eu creo que moi urxentes tamén. Nada máis. Si, unha preguntiña nada máis. De crearse o posto do que estamos falando, temporalmente, cando se dotaría orzamentariamente o posto? Vamos a ver, eu creo que hai aquí unha lixeira confusión entre unha cousa e outra. O informe de intervención de Secretaría o que di é como é o procedimento para crear esta praza, vale? E di que o procedimento é o mismo que para modificar o orzamento, vale? Por eso se chama modificación das bases de execución do orzamento, porque sigue as bases de execución do orzamento, vale? A plaza créase, evidentemente, todos sabemos que fan falta moitas outras plazas, pero a praza créase porque os traballadores na súa mesa de negociación reiteradamente solicitaron a creación desta praza, vale? E dos camiños que se poden seguir para chegar á elaboración da RPT, falouse das plazas e eles consideraron que esta era máis urxente e máis necesaria. Nós atendemos a súa solicitude porque coincidimos con eles en que esta plaza é urxente e é necesaria e por iso traemos a proposta de modificación do cadro creando esta plaza de auxiliar administrativo de intervención. O que ten delegada a Diputación, señora González, é a xestión recadatoria deses impostos, vale? Estando nós en este goberno, solamente se delegou un, os outros xa estaban delegados de antes. A plaza créase sin dotación e non se podía facer no presuposto porque no presuposto non se poden crear plazas sin dotación. Vale? As plazas que vayan no presuposto teñen que levar dotación orzamentaria. Se poderá facer algunha modificación de crédito ou se buscará a fórmula para cubrila, pero non se poden crear plazas sin dotación orzamentaria no orzamento. Si se poden facer por este trámite e así o traemos, dando resposta tanto a unha necesidade, creo que
me parecería unha hipocresía que non o recoñecerades como a unha demanda que fan os traballadores. Vos que sempre estades de acordo cos demandas dos traballadores, pois me sorprende que en este caso non coincidades con ele. Segundas intervencións, señora González. Bueno, pois nos parecenos moi ben que ten as peticións da mesa que lle fixeron, teñen máis sorte que nós. Non é certo o que está dicindo de que non se pode crear unha plaza no presuposto. Eso é vamos a ver, eso, primeiro, que para facer o orzamento, como ben sabe, debería saber, e que se queremos crear unha plaza no orzamento, hai que primeiro facer unha dotación orzamentaria destinada a unha determinada plaza. Faixe así, o orzamento faixe así. Entonces, unha vez tuveramos esa dotación, é cando propoñemos a creación da plaza, ou ben aí, ou ben na RPT. Crearíase na RPT porque xa hai dotación orzamentaria. Que pasa? Non existe dotación orzamentaria porque vostedes non quixeron. Non quixeron facer ninguna dotación orzamentaria para crear ninguna plaza, porque non era urxente e porque non facían falta. Cando nós somos de unha forma de pensar totalmente distinta, xo sabe. Bien, entonces, que vai a pasar agora? O sea, para o caso de que se aprobara a creación desa plaza, hai que facer unha modificación do presuposto, que tamén hai que aprobar esa modificación do presuposto e hai que dotar esa plaza. Senón, é que, como ben dixo a dos non escritos, non vale para nada, porque non hai dotación orzamentaria. Como se vai dotar unha plaza sin dotación orzamentaria? Cal é o problema de que cando chegaron aquí dixeron a voz en grito que iban a aprobar a RPT, que era unha das primeiras cousas que iban a facer, é facer un presuposto e ni fu ni fa. Entonces, ahora mismo, al final de la carrera, vimos e queremos crear unha plaza. Eu creo que isto non cumple con nada, que creo que é un toto revolutum, que as cousas fanse como se fan e como di tanto o interventor como o secretario. Hai que crear unha plaza aprobando a RPT ou facendo unha dotación orzamentaria para a creación desa plaza no presuposto. Por moitas voltas que lle di o interventor e é así, e di o secretario tamén. Nós non estamos de acordo con isto, porque se trouxo así, que vostede pudo haber falado e contado de que hai que crear unha plaza urxente, porque pasa isto. Nós non somos conscientes desa urxencia. Serán eles, porque foron os últimos que tiveron o goberno, e serán conscientes. Pero as cousas non se fan así. As cousas non se pon, estas son lentejas e nós vamos facer por aquí. Non se fan así. As cousas fanse de outra maneira. E como se fan? Como di o interventor e o secretario. E nós, se se fai como di o interventor e o secretario, non temos ningún problema. Ahora, pola porta de atrás, nós imos votar en contra. Bueno, nada, nos reiterámonos no que xa dixemos. Sí que creemos na voz da mesa de negociación, e sí que creemos que é unha plaza necesaria, aínda que nós non estivésemos aí para comprobalo. Se a mesa de negociación o pide, será por algo, pero non creemos que sexa a forma esta. Sin máis. Bueno, non contestou as preguntas que lle fixemos, nin cando se vai dotar esta praza, porque sin dotala non vale para nada, nin por que esta sí e outras non, porque da mesma forma que trae a creación desta, podía traer a creación de algunha máis. Insisto en que facelo desta forma conleva ter que facer dúas veces o mesmo procedimento, se é que se fai o segundo. O procedimento agora para crear a plaza e o procedimento despois para dotar orzamentariamente, se é que se leva a cabo. Porque se non se leva a cabo o segundo, isto casi pode parecer un engano de vamos facer que facemos, pero sin facer de verdad. E en canto a RPT, o mesmo. Leva máis de 3 anos gobernando. E seguimos sin RPT, cando dixo que era moi importante, moi urxente, que había que facer, e me contestou en non sei cantas ocasións que estaban traballando nela. Espero que así sea. Pero que trae así a praza, dá que pensar que non. Vai contestarnos as preguntas para poderemos votar en consecuencia? Xa lle expliquei que a plaza se trae por solicitude dos traballadores, que vostede me preguntou por que se trae esta plaza e non outras, pois porque a mesa de negociación solicitou esta, non outras. Vale? Son conscientes eles, igual que nós, igual que vostede, da necesidade da creación desta plaza. Vale? Temos agora mismo un período medio de pago a proveedores de 5,90 días. Ben.
e creo que nunca na historia deste Concello se conseguiu eso, vale? Por lo tanto, me parece que o esforzo que está facendo o servicio é evidente para todos, vale? Tamén para eles, para a mesa de negociación. Como lle digo, a plaza hai que creala primeiro e despois veremos a dotación orzamentaria como a facemos. Existen outras fórmulas para facela e trataremos de facelo. Non traemos isto porque si a lo loco, vale? Pasamos entonces a votar a proposta. Podo a segunda intervención? Sí, claro. Se entendín ben, comentou a posibilidade de adoptala mediante modificación do orzamento vía transferencia de crédito. Se entendín ben. A pregunta é... Bueno, repito, se entendín ben, se podría adoptar vía modificación do orzamento vía transferencia de crédito. Modificacións de crédito. Modificacións de crédito. Transferencias de crédito, máis ou menos, ven sendo o mismo, non sei. Bueno, a pregunta é, temporalmente, cando estaría feito ese traballo? Pois noso obxectivo é que este feito antes que remate o exercicio. Vale. Vale. Pasamos entonces a votar a proposta. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Moi ben, pois queda rexeitada a proposta. Punto sexto, aprobación da forma de notificación das convocatorias dos plenos e comisións do Concello de Muros. Bueno, como sabedes, as convocatorias, segundo o acordo plenario do mes de xullo de 2019, fanse por correo electrónico. Propoñemos que, a efectos de garantir a recepción da convocatoria por parte dos membros da corporación, se envíe ademais un SMS ou unha mensaxe de WhatsApp ao teléfono móvil que consta no Concello. Sería completar o punto segundo do acordo de pleno da sesión extraordinaria de organización da corporación celebrado o día 12 de xullo de 2019, que quedaría como segue. As convocatorias de plenos da comisións do Concello de Muros serán notificadas aos concelleiros por correo electrónico. Se mesmo enviarase unha mensaxe SMS ou WhatsApp ao teléfono móvil que consta no Concello, dando conta do envío das mesmas. A efectos da data e hora da notificación, esta considerarase feita no momento do envío da mensaxe SMS ou WhatsApp, sen prexuízo de utilizar outro medio que dixe constancia fidedigna da recepción da convocatoria. Intervención, señora González. Non estamos de acordo, xa acordámoslo na comisión. Señora Lago. Bueno, nós non imos poñer ningún problema, pero sí recordar que naquel pleno o que se acordou foi que se enviaría por email e que se daría unha chamada de confirmación. De feito, na acta non figura. Pois, se non me equivoco, incluso foi algo que pideu a voceira do Partido Socialista. Sí, foi así, e chamáseme por teléfono. Sí, é que chamábase por teléfono. Lo que foi, alguén chamou, chegou a convocatoria? Pois alguén me llamou, un tío. Nós non imos poñer ningún problema, pero sí que lle recordamos que o SMS non deixa constancia de que se recibeu por parte da persoa que o recibe ou non. Hai veces que fallan as tecnoloxías, como pasou desta vez, sen botarlle a culpa a ninguén. Insisto en que non teñen unha ferramenta para confirmar a recepción da notificación por parte dos demais. Quedan expensos a boa fe do resto. Nós non ímos a votar en contra, pero recordámoslos porque é que desta vez foi o que pasou. Non se puxo en dúbida que se enviase, pero sí que é certo que non se recibiu. Entón, como vostedes vexan, ímoslo aceptar, pero teñan en conta iso, que non acaban de solucionar o problema. Señora Alfonso. Nada que comentar, pareceme ben. Señora Sambada. Nada. Segundas intervencións. Ninguna. Bueno, pois entonces votamos a proposta. Votos a favor. Les queda aprobada a primeira unidade. Ben. Mocións de urxencia, alguma moción de urxencia? Damos paso á parte de control dos órganos de goberno e fiscalización, da xestión dos órganos municipais, das contas das resolucións
da Alcaldía número 654 ata o número 808 das Xuntas de Goberno Local números 11, 12 e 13 das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención municipal. Rogos e preguntas, señora González. O outro día é un robo. Outro día na comisión informativa eu pedinlle a que estaba na súa sustituindo que había que controlar a agua da Playa do Castillo. Sí, vamos a poñer, bueno, é que non temos posibilidade de pechar solamente as duchas que valoramos e deixar os pés, pero vamos a poñer uns letreiros recordando a necesidade de... Bueno, ali hai un letreiro, xo dixe tamén aquí, que pon Playa sin fume. Está ali o letreiro, o sea... Sí, pero eso non podemos obligar, eso non podemos obligar a que a xente non fume, vale? É unha recomendación xeral. Bueno, eu digo que as 3 duchas que hai ali están abertas todo o tempo. Non sei de quen é culpa, os rapaces e xogan ali, e en outras playas non pasan, porque, por exemplo, en San Francisco eso non está pasando. O sea, a xente vai, cando se marcha da playa, vai lavar os pés, ou vai se duchar, ou vai o que sea. Ali están todo o tempo os rapaces xogando ali, tuverno por norma. Entonces, a mí pareceme, en este momento, moi escandaloso que estén funcionando todas as duchas todo o tempo. Contestoume que había moita demanda, bueno, pois, eu poño coñecemento. Sí, non, hai que regular o uso da agua, porque como non chova, vamos a ver... Efectivamente, e ali a cantidad de agua que se gasta é unha barbaridade. Bueno, estamos vendo que se está colocando un parque infantil ali na Playa do Castillo. E vostedes valoraron onde o están colocando, porque ali sempre hubo un parque infantil máis arrimado hacia Louro, hacia lá, porque ahora mismo están colocando o parque infantil ao lado do Pozo de Tormentas da depuradora. Ali sempre hubo un parque infantil? Ali, toda a vida. Hubo un parque infantil donde están os árboles e os xardines e pequeniño. Pois te traigo yo as fotos de mis hijos jugando allí. Sí. Toda a vida. Non recordo eso. Mis hijos jugaban allí. Eu tamén. Bueno, sempre allí. Entón, ahora mismo, estáse colocando ao lado dese pozo da depuradora que sale un olor por ali, case sempre, e además que a nós parecenos peligroso, porque hai unhas tapas que se unha desas tapas cede, nós creemos que non é o sitio máis adecuado, parecíanos mellor hacia lá, precisamente por estar ao lado deso, e porque aí os rapaces van a estar respirando eso todo o tempo. Non sei se son conscientes de como cheira ali, pero cheira, porque é un pozo de tormentas. Como va a estar debaixo da ducha? Como va a estar debaixo da ducha? Bueno, pero eu digo ahora que van xogar ali, xusto ao lado, termina o peche, e empeza, de feito hai uns ferros e unhas tapas no suelo, e aí é onde a maior parte das veces atascan as bombas, onde se vai a abrir, todo eso. Entonces, quero dicir, se se deron conta onde estaban colocando ou se poden valorar colocala máis allá, al lado onde estaba, na Playa do Castillo. Non quero que o saquen de ali, pero aí ao lado, e que é moi evidente, o sea, están pegados aí. Bien, queda dito. Bien. Teñen coñecemento de cando van a acabar a obra do Espadanal, as madeiras do Espadanal? Bueno, como sabe, é unha obra de costas, a verdade é que van con bastante calma, pero eu creo que hoxe abriron o paseo. Bastante calma, eu creo que levan 2 ou 3 meses. Non, empezaron en xullo. Vale, bien. Como vai o da peatonalización da calle de arriba, que estamos nos pendientes de que dixéronos que se iba a facer e sabemos que non hai interés ningún en facer. Xa lle dixen que non se preocupara, que cando reuníramos a xente que aí vamos a notificar. Cando? Cando fagamos as reunións que vamos a notificar. Pero cando? Xa me dixo que non me preocupara este mes de agosto non imos facer. Non. Mira, pero xa me dixo que me preocupara este mes e que es pasado. Dixenlle que aí vamos a notificar. Vale. E son conscientes da cantidade de caídas que hai no casco histórico de xente de Muros, bueno, xente que ven a Muros ou que transita por Muros, turistas e veciños, que hai un montón de caídas pola calle, polo estado en que se encontra tanto as aceras como a calle de arriba, precisamente. Sí, somos conscientes. De feito, estamos reparando as aceras agora mesmo. En donde aquí? Non, diante do coxo, por ali estamos agora mesmo traballando ali nas aceras. E que é unha pasada cantidad de xente que cae, supoño que chegarán por aquí, algunhas reclamarán, outras non, pero bueno, é moi fácil ver a xente queixándose de que cae na calle. Bueno, nada máis. Moi ben, gracias, señora Lama.
Bueno, nós temos varios rogos e varias preguntas. En primeiro lugar, unha vez que se fixeron as aceras da Velleira, rogámoslle que se insta tráfico a colocar un paso de peóns no Alto do Caño. Xa está solicitado. Saben máis ou menos cando... Pois fixemos a solicitude fai uns días, bueno, así que a obra máis ou menos estuvo rematada, non sei cando nos contestarán. Vale, da mesma maneira, rogámoslle que se pinte a liña da parada de autobús nesa zona, porque de feito están aparcando coches no que sería a parada de autobús diante das Marquesinas. Outra petición relativa ao tráfico, na saída de Portugalete, cando saes para a carretera, para General, vamos, a visibilidade é bastante mala, os coches que baixan de Serres na rotonda baixan a máis velocidade da que deberían e faise unha saída complicada e algo perigosa. Os veciños insisten en que se pida a colocación dun espello. Xa o pedimos aquí varias veces, pero que se coloque un espello o que sería enfrente para ver os coches. Unha pregunta. O pozo que había na antiga unitaria de Portugalete quitouse, clausurouse, que se... O pozo de que? Na unitaria había un pozo contra atrás. Un pozo de auga? Un pozo de auga, sí. Ese pozo estaba en mal estado. De feito, eu lembro que cando eu era pequena foi cando se vallou a parte de atrás, porque os nenos íamos xogar ali e vallárase porque tiña perigo. Estos días, ao pasar por diante da obra, sí que vin ali o pozo, preguntando aos traballadores, dixeron, non, vaise deixar, pero non... A verdade é que non me dixeron o que se iba a facer con el ou non, se vai clausurar, se vai arranxar porque estaba en mal estado, si que se vai facer. Haberá que comprobar se ten algunha utilidade ou se ten agua e deixalo asegurado. Vese que se fixeron como unhas canalizacións, pero é que tamén é un tema que preocupa aos veciños precisamente porque, claro, se non queda ben asegurado pode supoñer un perigo. Asegurado vai quedar, seguro. Vale, pois a pregunta é que se vai facer que se vai facer ou exactamente que foi o que se fixo co pozo. Volvemos rogar que se busque unha solución ao problema que xeran os postes da luz e as farolas que hai no medio das aceras de varias zonas do concello que dificultan o paso de cadeiras de rodas ou de carriños de bebés ou mesmo unha bicicleta. E témolo en varias zonas. Coa alta afluencia de visitantes que temos esta temporada, estánse a dar problemas bastante graves ocasionados polo aparcamento incontrolado dos distintos vehículos que dificultan moitísimo a saída nos cruces, o paso de vehículos de servicios e demais. Xa vimos que en varias zonas pintaron algunha liña amarilla, pero hai outras zonas nas que sí que está dando problemas graves a cantidad de coches que aparcan de forma incontrolada en sitios que pon claramente que non se poden aparcar. Así que rogámoslle que reforcen a vixilancia para intentar, na medida do posible, evitar isto. Rogámoslle tamén que envíen os decretos actualizados ata a data do pleno. Antes mandaban os decretos ata un par de días antes do pleno, ata a convocatoria. E agora vamos con un mes por detrás. A transparencia e a información que nos pasan xa non é moita. Se ainda por riba nos mandan os decretos con un mes de retraso, pois menos posibilidade temos aínda de informarnos. Os decretos mándanse o mes completo, vale? Decidiuse facelo así por operatividade, porque se xunta todo o mes e se mandan os decretos de todo o mes. Non é... Creo que a información non me pode decir que non hai transparencia, porque se lle proporciona toda a que piden e se lle manda toda a documentación. Eso xa se anunciou no seu momento, que era máis traballoso e bastante máis engorroso andar buscando os decretos, como se están por mes, se mandan en bloques por mes completo. Vale. Bueno, nos deixamos aí a petición de todas formas.
Os rapaces da escola infantil de tal van ter patio para este curso que comeza? Ou siguen mirando e traballando no asunto? Porque xa ven para aí o inicio do curso e ainda non hai coñecemento de nada en claro. Porque non é unha cuestión que dependa de nós, únicamente. Iso ten un dono, e o dono ten que decidir facelo. Claro, e nos preguntamos que como van os trámites. E seguimos co tema da desagregación das parcelas. Teñen que decidir como queren facer. Das opcións que se lle dar. O mantemento do paseo na zona do Porto, o que sería por diante da lonja vella e do parking e dos postos da lonja, é penoso. Como? Aquí en Muros. O mantemento do paseo o que sigue ata o Porto. Non é noso. Pero xa de Portos. Claro, vale, ainda non acabei. Os bancos están rotos e as ervas ocupan gran parte das aceras. Unha das preguntas era quen compete o mantemento desta zona. Xa acaba de dicir que é de Portos, pois rogámoslle que inste a Portos a que o poña en condicións. Xa fixemos varias veces. Arreglaron algúns bancos, pero a verdade é que os outros eu creo que están rotos por temas de vandalismo, porque arreglaron varios que estaban rotos, rompen os extremos que salen, e, bueno, a xardinería podían cuidala un poquinho máis. Sexa polo tema que sexa, ao final, a quen lle dá mala impresión é ao pobo, non é, a xente non chega e di, mira, eso é Portos, eso non ten nada que ver con Muros. Ao final, somos nós quenes sufrimos o mal efecto, digamos, que fai. E unha última pregunta. Como se envían e quen redacta as notas de prensa do Concello? No pleno de xullo, sorprendíanos como a prensa deixaba fora as dúas mocións que ocupaban a maior parte do pleno, que foron, curiosamente, as presentadas polo noso grupo sobre a Illa da Creba e a moción de apoio ao colectivo LGBT. Tras preguntar por este tema, remítennos a información recibida dentro do Concello. Pois non se enviou ninguna información desde o Concello dese pleno. Esa nota sacou a prensa do que viron no pleno de YouTube. Nós non lle mandamos ninguna información relativa a ese pleno. A nos o que nos din é que a información recibida dentro do Concello. Pois non se lle mandou absolutamente ninguna información dese pleno. Sacaron a eles de motu propio. Pois xa me dirá vostede. Xa vexo que a súa boa fe só actúa en algunhas ocasións. Rematou? Eu digo que é o que nos dixeron. Nos remítennos a información chegada dentro da prensa. A información chegada dentro do Concello, perdón. Entón nos preguntamos non mandamos ninguna información. Quen a redacta? Non mandamos ninguna información dese pleno, nin de ningún. Habitualmente sacan eles as notas porque os ven en retransmisión directa. Se rematou? Rematei. Moi ben, gracias. Señor Alfonso? Non teño robos ni preguntas hoxe. Señor Salvador. Eu si, rogo que vayan limpar a praia de Area Longa en tal, ou polo menos que vayan mirar o que fixeron, porque ali cando se supón que foron limpar a praia, cortaron as ervas de contra arriba, remexeron nas carea, e ora ali hai unha alfombra de pinchos imposibles de quitar, non, hai que poñerse a quitalos, pero desde logo era mellor que a deixaran como estaba antes. Polo menos rogo que vayan mirar o que fixeron. Creo que xa ese rogo xa fixo e xa se foi mirar, xa lle explicara que, bueno, ao revolverse a area quedaron ali uns pinchos que había que sacalos a man porque non había outra forma de facer. Pois terán que sacalos, que vai acabar o verán. Moi ben, algo máis? Foron limpar o Cristo de tal, eu estes días non fun, pero foron antes do 25, sí. Antes do 25? Sí. Pois dixeron a semana pasada. Pois o que yo dixo non foi por ali, porque se limpou precisamente para o Día do Patrón. O que me dixo vive por ali, por eso me extraña, pero, bueno, si di que foron... empezaron as obras... Digo yo, e máis teño as fotos. Vale. Podo yo acreditar. Creo. Empezaron as obras de mantemento dos colexios? No, e empezaremos ahora en breve. E o tema da pista que temos falado, eso... Sí, eso temos que mirar, a ver, xa mandaron a información, pero temos que notificar a Consellería, porque, bueno, non é un recinto noso, vale. Vale. Algo máis? Nada máis.
Señor Quinteno. Sí, un rogo simplemente. No Rueiro de Arriba, en Louro, onde están situados uns contenedores, hai nun talud que hai ali, non sei se se dá conta, cando acaba de subir a Moreira dirección Campo de San Roque. Hai un talud dunha pedra barrenta que ven sufrindo desmoronamentos de forma recurrente desde hai moitísimos anos. O talud cada vez vai a menos. Lles rogo que vayan por ali velo, que busquen a maneira de estabilizalo para que deixe de derrumbarse. Moi ben, pois iremos a miralo. Vale. Bueno, pois nada máis, moitas gracias a todos e boas noites.